Ribadumia vive xa o grande a festa do tinto do Salnés. Os mellores viños danse cita na carpa instalada en Barrantes, un espazo que abría este mediodía as súas portas cunha gran afluencia de público. Viño buenísimo, buenísimo, buenísimo. Vais a solo, Está buenísimo. Xa hai anos que non tomo viño, pero este ano tuve que probalo. Vale a pena vir aquí, si, a verdade que si, o viño está moi bo e xa vedes que a movida está ben. Que veña que se pasa moi ben, son moitos días de festa e isto é unha bomba. Unha maravilla, unha maravilla. As orquestas buenísimas, que máis podemos pedir? A xente pode vir a disfrutar do bo viño, da boa festa e sobre todo do bo ambiente. Hai un ambiente maravilloso aquí en Barrantes, na festa do viño tinto do Salnés. Na primeira xornada da festa, moita xente de Ribadumia do resto da comarca, pero tamén os primeiros visitantes. Venimos desde Santander a la fiesta del viño do Barrantes. Hemos venido a pasar días con la casualidad de que nos hemos encontrado a la fiesta. Esta edición número 52 quedaba inaugurada pasada unha do mediodía co tradicional corte de cinta, unha parada obrigada para os amantes do viño que chega desta volta con avances no longo camiño para a legalización da folla redonda. Estamos moi contentos porque estamos preto precisamente desa regularización que ansiosamente estamos buscando e hoxe pois é un dos días máis importantes no que a eventos responde porque é a festa máis importante do concello e aparte son 52 anos e polo tanto ten moita tradición esta festa aquí neste concello, non solamente neste concello, senón tamén en toda a comarca. Polo tanto, o que pedimos é que a xente disfrute destes viños. Nesta xornada o tempo non acompañou especialmente, algo que non preocupa as 14 adegas participantes que asisten á festa orgullosas do seu produto. Ao final é bo tamén que non faga moito calor para nós. É máis agradable este tempo que non que faga moitísimo calor. Antes eu penso que ben. Ademais, temos expectativas de que este ano sexa un ano bo. Temos previsións de que sea un ano bo de venta de viño, a pesar do clima, que temos un clima un poquinho chuvioso, pero bueno, espero que a xente se anima a vir aquí a Barrantes a degustar estes caldos. Que a xente siga vindo para non perder esta tradición e a verdad, pois, de momento parece que está chegando a xente bastante ben. Esperemos que se encha a carpa para poder vender o viño, porque aí subimos. A xente virá porque nunca falla aquí a Barrantes, sabes que a unha hora ou outra van vir por aquí, como a todos os anos supoño que virán con moita gana de tomar o noso tinto, e si, esperamos vender, cada ano mellora un pouquiño, e eu espero tamén levar algún premio. Premios que se desvelarán este sábado na gran cata final. Se presentaron sobre 120 viños e pasan a final, que vai a ser mañán 12 viños de cada unha das tipoloxías, non? Do que pode ser folla redonda, do que pode ser o tinto Barrantes, coñecido como tinto Barrantes, e do que pode ser as variedades autóctonas. Por tanto, mañán é un día grande. Día grande non só pola cata final, tamén este sábado será a investidura dos novos valedores, o humorista ribadumiense Juan Meniño dará o pregón e celebrarase o xantar de confraternidade con 1000 comensais á mesa. Todo isto acompañado de animación musical xa dende este pasado xoves. Hoxe é a quenda da roda e as orquestras Capitol e Cubo. O sábado estarán en Barrantes Broken Pitch e as orquestras Os Satélites e Olympus. Pecha a programación o domingo a Panorama.